Boas noites, benvidos á entrevista. Hoxe imos a falar dos recortes do panorama universitario tras os recortes e para iso contamos connosco co vicerreitor de coordinación do campus de Lugo, Javier Bueno. Boas noites. Hola, boas noites. Se falamos do campus lucense, temos que falar dunha importante perda de alumnado que se cifre en máis da metade nos últimos 15 anos. A que se debe este descenso? Bueno, os datos de referencia deste descenso son datos do ano 99, 2000, onde se achega a Universidade de enseñar a Universidade Española o máximo número de estudantes debido a un tema fundamentalmente de natalidade, non? De número de xoves que entran no sistema universitario en idade de entrar neste sistema. A partir dese ano, o descenso global en toda a Universidade Española debido tamén principalmente a causas demográficas. Agora mesmo hai menos nacementos que teñamos de referencia no ano 2000, por lo tanto chegan menos rapaces novos á universidade. Unha proba temos nos alumnos que se están presentando as probas de selectividade nos últimos anos. E, por outra banda, tamén hai outros factores, como que paralelamente, sobre todo na década dos 90, primeiros da década dos anos 2000, hai tamén unha ampliación de oferta a nivel de todo o Estado español. Se abren máis centros, máis universidades en distintas localidades da xeografía española, entón o alumnado tamén se concentra menos, se dispersa máis, en maior número de centros, e o número de estudantes que tocamos por universidade ou por centros pois é menor. É un problema global de todas as universidades. Despois hai temas máis concretos que afectan máis a unhas ubicacións que a outras, por exemplo, no tema das cidades máis pequenas ou nas cidades que non temos tanta tradición universitaria, pois a captación é un pouco máis difícil que cando se trata dunha cidade máis grande, que onde hai máis habitantes ou que ten unha maior tradición universitaria, como o caso do noso campus de Compostela. Precisamente esa liña vostede ten apuntado, ese descoñecemento de Lugo como cidade universitaria, como capital universitaria. Exactamente, Lugo é unha gran descoñecida a nivel do Estado español para traer a estudantes que veñan de outras comunidades e incluso dentro de Galicia e incluso dentro da mesma provincia. Eu, cando comecei neste cargo, viña de estar 8 anos como director, case 8 anos como director na Escola Politécnica Superior, e unha das sorpresas con que nos encontrábamos cando facíamos calquer actividade de difusión das nosas titulacións é que desplazándonos, simplemente cruzando a Avenida de Madrid, desplazándonos a un centro de FP que temos casi enfrente, descoñecían cal era a nosa oferta académica. Se nos íbamos ao centro da cidade, había institutos que non sabían que titulacións tiñamos no campus, e se nos movíamos a 20 kilómetros, a Castro Roviras de Lea, tampouco sabían que titulacións había no campus de Lugo. Xa non digamos en outras provincias, en outras cidades, onde é moito máis difícil, salvo algunhas que si se coñecen, como pode ser veterinarias, de máis fama, pois o resto da nosa oferta é moi descoñecida. E igual que a nosa oferta académica, as virtudes e as fortalezas que ten a cidade de Lugo tamén son moi descoñecidas, e é un tema no que, desde que asumimos as responsabilidades de goberno, estamos tratando de remediar, poñendo en valor estas fortalezas que temos como campus e como calidade académica das titulacións que temos no campus de Lugo. Dentro dese descoñecemento tamén se descoñece moito, valga a redundancia, que hai titulacións moi interesantes e cunha gran saída laboral. Sí, iso é certo. O que pasa é que non sabemos moi ben por qué, pero non hai unha relación directa entre a elección do estudantado e a saída laboral. Hai unhas carreiras que teñen demanda, ben por unha cuestión vocacional, porque teñen atracción por outros motivos, porque a xente lles gusta ou porque queren ser, teñen moi claro de que queren ser cando rematen esa determinada profesión, e non están directamente relacionadas cas saídas laborais. Hai outras que sí están garantindo unha colocación prácticamente inmediata no tempo e prácticamente total, tamén porque teñen poucos estudantes, e non están tendo ese retorno de incremento da demanda debido a esa inserción laboral. Entón, isto é un tema, por exemplo, nesa experiencia que tuve como director, que tamén nos chocou, a efectos de deseño das novas titulacións de grao partindo do sistema universitario anterior. No noso caso, un dos grados que se decidiu montar no centro viña precisamente por esa demanda laboral, en función do nicho laboral onde máis se colocaban os estudantes, e se deseñou un grao especificamente para ese tipo de saída. Curiosamente, foi a titulación que menos demanda tivo no centro.
Entón, é un problema de que ás veces esta cuestión que ás veces creemos prioritaria desde ámbitos académicos, pois a hora da elección do estudantado non é tan prioritaria. E hai outros factores máis importantes, non? Como, por exemplo, a elección da cidade onde vou estudar, que servicios complementarios me ofrece esa cidade durante a miña estancia no campus universitario durante a miña vida como universitario. Hai outros factores que son un pouco nos que estamos incidindo ahora, porque temos unhas titulacións creemos con calidad académica, que ademais poden permitir ter unha expectativa laboral razonable na maior parte delas, pero, sin embargo, non son escollidas porque a veces nos falla todo o que está alrededor delas, non? Que tamén hai que poñer en coñecemento do estudantado a hora de facer a súa elección. Cales son esas titulacións do campus de Lugo que teñen unha gran saída laboral e que, sen embargo, parece que non teñen atractivo para o estudantado? Home, pois ora moitas enseñerías, e isto é un problema xeral que se produce en España, caeron bastante de matrícula, non? Hubo aí un tema tamén importante que antes non comentei, que as enseñerías técnicas a nivel de toda España co proceso de transformación pasaron de 3 a 4 anos, aumentaron a súa duración e paralelamente tamén a nivel de toda España hubo unha potenciación dos ciclos superiores de FP. Entonces hubo un maior atractivo tamén dese estudantado que quería unha incorporación rápida ao mercado laboral de decantarse máis aos ciclos superiores de FP en vez das enseñerías técnicas que agora pasaban a ter 4 anos. Entonces, eso penalizou un pouco estos grados de enseñería e, curiosamente, algúns dos que temos ahora no campus pois sufren este problema de demanda. Me preguntaba... Cales son esas titulacións? As que teñen inserción laboral, pois, por exemplo, no tema do ámbito da industria agroalimentaria, recentemente vimos de fusionar un grado específico, comentaba antes, de enseñería das industrias agroalimentarias que tiñan unha alta demanda laboral con outro grado, e agora temos o grado en enseñería agrícola e agroalimentaria, que se oferta por primeira vez este curso académico e que unha vez fusionado tuvo moi boa resposta, ten casi un 80%, ten un 80% das súas plazas cubertas. Outras profesións con moi boa inserción laboral que temos agora, na medida que agora se aumenten as convocatorias para plazas de profesorado, as titulacións de profesorado siguen tendo unha elevada demanda e, na medida que esa convocatoria de plazas, terán tamén unhas boas expectativas laborais. No tema da Facultade de Veterinaria, sigue sendo unha profesión tamén demandada. No tema da enseñería industrial asociada a determinados procesos tamén sigue sendo tendo saídas por ser unha profesión moi polivalente, pode ter moitas saídas laborais. Temas relacionados tamén ca xestión empresarial, sigue habendo campus aí onde teñen saídas laborais. Eu penso que adaptando un pouco os perfiles a aquilo que a sociedade demanda, ainda sigue habendo nichos onde sigue habendo posibilidades de colocación. Se voltamos a ese descenso dos estudantes, hai estudantes que din que se debe ao Plan Boloña, a reducción de becas, a suba das matrículas. Que cree vostede? Home, penso que son dúas cousas diferentes. O sea, o Plan Boloña é unha cousa e as becas ou as tasas, o que se cobra polas tasas é outra, non están relacionadas. O sea, o Bolonia en sí, o espacio europeo, non provoca que suban as tasas, nin provoca que se reduzan as becas. Eu penso que o espazo europeo, tal como estaba concebido, foi unha boa decisión. O tema de intentar que o centro do ensino sea o estudante e, a través do estudante, pois un pouco condicionar todo o proceso educativo. O crédito pasa a computar as horas de traballo que necesita o estudante para desenvolver unha determinada adquisición de coñecementos. O proceso de aprendizaxe tende, en Boloña, a reducir o peso dun único examen final, intentar acercarse o máximo posible a un aprendizaxe máis continuado, en fin, tende a facilitar o proceso de aprendizaxe do alumno. Se traballa con grupos máis reducidos. Todo eso creo que son cousas positivas. O problema é que a hora de leválo á práctica necesita recursos e nos coincide a implantación do espacio europeo con un período de crise económica onde non nos permite ter todos os recursos que quixéramos para implantalo como deberíamos.
Pero eso, como digo, é un proceso independente despois de que, dende un punto de vista político, se decidan incrementar as tasas ou mantelas ou reducir ou ampliar o número de becas. Eso non ten que ver, desde o meu punto de vista, con Bolonia, non? Eso xa entra máis no ámbito da política educativa, que unha determinada comunidade autónoma ou un país pois decide tomar unhas decisións ao respecto destos aspectos. Para potenciar un pouquiño o campus lucense, chegaron a un acordo coa Deputación. En que consiste este acordo? Que medidas implanta? Sí, bueno, pois un pouco tendo en conta a situación pola que estaba a pasar o campus de Lugo nos últimos anos, unha das accións claras que tiñamos pensado levar adiante se o equipo de Juan Viaño ganaba as eleccións era a posta en marcha dun plan de choque para o campus de Lugo, non? Ese plan intenta pois levar adiante unha serie de accións para intentar contrarrestar esa perda que vemos registrando ao longo dos últimos anos do número de estudantes matriculados no campus. Para elo, nada máis tomar posesión, lle expusemos o plan á Diputación Provincial de Lugo, a cal temos que agradecer que apoiou con entusiasmo este plan, e xa pusemos en marcha as primeiras medidas derivadas deste plan. Xa temos asinado un acordo marco, un protocolo de colaboración no cal se enumeran unha serie de medidas que intentaremos ir poñendo en marcha gradualmente, das cales dúas as realizamos agora no comezo de curso, que foi primeiro realizar un plan de promoción do campus e das súas titulacións e tamén da cidade de Lugo como cidade universitaria, e poñer tamén en marcha paralelamente un plan de bolsas de axuda á matrícula para 7 titulacións de grado, que son as que menos matrícula viñan registrando, para intentar promocionar esas titulacións, e ca campaña de promoción tamén unha promoción xeral de todo o campus e de todas as titulacións, e tentar un dos problemas máis urxentes que veíamos, que era aumentar o que é a captación de alumnos para a matrícula do curso actual, 2014-2015, cousa que felizmente conseguimos, rompendo a tendencia dos últimos 4 anos. Temos registrado un pequeno, todavía discreto, aumento da matrícula, pero que esperemos que seña un cambio de tendencia e que nos próximos anos, pois, traballando tamén con máis tempo, porque non tuvemos moito tempo para poñer en marcha estas medidas, poidan ser máis efectivas e aumentar e mellorar esos datos de matrícula. Falaba fai nada uns minutiños desa política de recortes. O actual reitor, Juan Viaño, cando tomou posesión, dixo que o plan de financiamento da universidade se reducira moito nos últimos 10 anos. Está en perigo a universidade, a actividade docente? Bueno, está en un momento moi difícil, moi difícil. Nos encontramos con unha situación económica complicada, cunha débeda que si coñecíamos, que estaba aí, unha débeda de alrededor de 50 millóns de euros. A débeda, se hubieran dado as circunstancias de seguir mantendo un porcentaxe de financiamento respecto ao que recibimos da Administración Autonómica, non houbera sido ningún problema, estaría ahora mismo amortizada, pero o problema se xuntou a que con un plan de financiamento que entrou en vigor no 2010, a Universidade de Santiago comezou a recibir menos cantidade de diñeiro porcentualmente do que viña a recibir. Entón, eso cambiou as expectativas da amortización desa débeda e fai que a día de hoxe sigamos con ela. Pero a maiores, pois sí que nos encontramos con outra situación que si non nos esperábamos, que era que a Universidade tamén ten un déficit que no ano 2013 foi de 9 millóns de euros e que prevé pechar o exercicio 2014 con un novo déficit de alrededor, prevemos, de 7 millóns de euros, co cal temos a maiores uns alrededor de 16 millóns de euros de déficit. E iso sí que era algo non esperado, que fixo cambiar os nosos plantexamentos en canto ás previsións de como afrontar económicamente esta etapa e que fai que nos esperen uns anos complicados para correxir este desequilibrio que temos entre ingresos e gastos. De feito, neste mes de novembro, nun claustro universitario, onde vamos a presentar a toda a comunidade un plan para equilibrar financieramente a universidade, para que en 6 anos podamos ter as contas equilibradas. E a raíz dese plan, tamén temos presentadas ese mesmo claustro unha programación plurianual e uns orzamentos para o ano 2015, que, se aproban, esperemos que van a estar equilibrados, e con elo esperemos tamén que en 8 anos se poda afrontar o que o pago desa débeda. Pero nos vai a pedir a cambio importantes sacrificios, porque
Vamos a pasar por uns momentos, polo menos no ano 2015, ainda sigue vixente o actual plan de financiamento, donde os ingresos van a estar moi aquilatados e as necesidades pues, siguen sendo elevadas, e entonces vamos a ter que pasar por unha época de estreiteces da que confiamos sair co apoio da comunidade universitaria. É tan alarmante a situación, como chegou a decir Juan Viaño, da imposibilidade de contratar máis persoal docente e investigador? Como administración pública estamos suxeitos ás tasas de reposición que nos veñen marcados nas leis que acompañan aos orzamentos do Estado. Nestes momentos, en persoal de administración de servizos non podemos repoñer as baixas, temos un 0% de reposición, e en persoal docente e investigador temos actualmente un 10%. Se equilibramos as contas, se aprobamos o plan de equilibrio, pois probablemente podamos conseguir unha tasa de reposición do 50%, que permitiu a administración chegar a ese 50% sempre que teñamos equilibradas as contas, claro. Aínda así, hai determinadas áreas, dado que a Universidade de Santiago é a máis antiga de todas, pois ten unha plantilla en determinadas áreas con unha media de idade bastante elevada. Entón, en determinadas áreas que coinciden nestos anos varias xubilacións simultáneas ao mesmo tempo, incluso con esta tasa de reposición, pois vai a provocar complicacións para dar renovado ou sustituído ese profesorado que pola súa idade se vai a xubilar. Entón, nestas áreas, concretamente, sí pode haber problemas de dar conseguido cubrir toda a docencia que se está encargando, non? En concreto, pois que normalmente nestas situacións, pois as clases prácticas que teñen grupos máis reducidas poden verse seriamente comprometidas. De aí que estamos intentando tamén trasladar esta situación que afecta especialmente a Universidade de Santiago, a Administración Autonómica, para que seña sensible nestes temas que poden comprometer a calidade do ensino universitario nas titulacións afectadas por estas áreas. Máis aplicado ao campus de Lugo, hai unha semana, máis ou menos, incluso se manifestaba persoal da Biblioteca Intercentros porque non se lle repoñían 4 persoas, 4 prazas. Coñece esta noticia? Sí. Sí, bueno, isto é un proceso que ven detrás, o sea, esta non reposición de algunhas das vacantes que teñen parte do ano 2010. Entón, dentro do ano 2010 agora, en total suman esas 4 vacantes. No ano actual, no 2014, únicamente se deixou sin repoñer unha única vacante que aconteceu neste ano, e que ahora mesmo estamos estudiando a problemática. O sea, tuve unha reunión ca directora da biblioteca para intentar que esta situación pois afecte o menos posible os usuarios da biblioteca e tamén para intentar buscar solucións a esta problemática. Básicamente esta vacante que aconteceu neste ano o que compromete un pouco a atención durante a quenda de tarde na biblioteca, pero que eu teña constancia neste momento, a biblioteca sigue prestando todos os seus servizos aos usuarios e intentaremos buscar solucións de tal maneira que, a pesar destas estreiteces que temos que sufrir todos, porque tamén todos os centros do campus teñen sufrido recortes de persoal administrativo, pois podamos seguir dando un servizo razonable de todos os servizos que temos no campus. É un tema no que estamos ahora mesmo a traballar e que en breve espero ter unha nova reunión ca directora para plantexar algunha solución a este escenario que ten acontecido. A pesares dos recortes, a USC sempre sobresaiu pola súa capacidade investigadora. É un centro de referencia, o Centro de Investigación e Transferencia de Tecnoloxía, o CIT, o que hai tamén unhas semanas se lle renovou o financiamento. Que traballo realiza exactamente o CIT e que presupostos se manexa? Bueno, pois o Centro de Innovación e Transferencia de Tecnoloxía xa ten unha historia de 22 anos e realiza múltiples funcións relacionadas con toda a actividade investigadora do campus. O seu personal se encarga de xestionar todo proxecto, actividade, contrato relacionado co ámbito de investigación de calquer grupo ou profesorado ou membro da comunidade universitaria do campus. Esa xestión implica tanto apoio á hora de facer as solicitudes, de informar ao profesorado das características da solicitude, de facer incluso algún trámite, sobre todo cando son solicitudes máis complexas, cando falamos de proxectos europeos, cando falamos xa de proxectos de máis envergadura que necesitan un maior apoio administrativo, facer todo
o trámite, a apoiar aos equipos de investigación en todo o trámite da solicitude e tamén facer toda a xestión despois posterior, en caso de que ese proxecto se seña concedida ou esa actividade seña concedida, pois toda a xestión administrativa que leva asociada á execución dese proxecto, non? Desde elaborar contratos para contratar personal con cargo ese proxecto, gestionar as distintas partidas desde un punto de vista económico, justificación das distintas anualidades, contacto da universidade co sector socioeconómico nos que nos rodea, fai contactos con empresas, con institucións sensibles ou donde é posible establecer algún acordo a efectos de investigación ou a efectos de calquer servicio tecnolóxico que nos lle podamos proporcionar e basicamente un pouco todo o servizo que realiza, que, como ben decía, a pesares da crisis, nos últimos 3 anos, os distintos grupos de investigación do campus viñeron captando entre 4 e 5 millóns de euros anuais, o cal anda en torno aos 14 millóns de euros no último trienio, co cal, a pesar das restriccións que hubo en canto a posibilidades de acudir a convocatorias públicas de financiamento para este tipo de finalidade, para proxectos de investigacións, os grupos conseguiron seguir mantendo a actividade e se reducían as convocatorias dun determinado tipo, optaron a ir por outro tipo de convocatorias. Por exemplo, hubo un gran incremento en colaboracións con empresas, hubo incrementos tamén na captación de fondos europeos, e que demostra que temos unha comunidade no campus de Lugo moi competitiva a efectos investigadores. De feito, dos campus non principales do sistema universitario de Galicia, eu creo que temos os mellores indicadores en este tipo de actividade. E destaca tamén o labor da aula de produtos lácteos. En que saben que traballos se move agora destacables? Pois sí, a aula de produtos lácteos nestes momentos está realizando un proxecto bastante importante. De feito, son consciente de que ahora mismo teñen en marcha un proxecto coa principal empresa de industria láctea que hai en España, con CAPSA, desenvolvendo novas soportes de produtos derivados da súa actividade como industria láctea. Tamén está inmerso nun proxecto europeo en colaboración con 6 países que están traballando en mellora da eficiencia enerxética do que é a produción nas industrias lácteas, e a parte destes 2 grandes proxectos, tamén siguen desenvolvendo pequenos contratos con pequenas empresas do sector que a súa actividade cotidiana, siguen traballando con empresas como Feiraco, como empresas industrias lácteas tamén que temos aquí na comunidade autónoma, coa normalidade que veñen traballando dende aí xa tamén alrededor de 22 anos. E que se sabe da tan nomeada, tan falada e anunciada fusión co CETAL? Cando nos asumimos as responsabilidades de goberno, xa se iniciaran esas xestións para intentar fusionar estas dúas entidades e, nos tomamos posesión a principios do mes de xuño e nese mesmo mes de xuño se reuniu o patronato da Fundación CETAL e nel xa se informou aos patronos que estábamos ali do resultado dun informe que se solicitara a Avogacía do Estado ao respecto desta posible fusión. Era un proceso que xa viña de atrás. Nese informe se expoñía claramente que no actual marco legal a fusión non é viable porque, como institución pública, o CETAL é un centro de investigación dependente do Ministerio de Agricultura, está suxeito tamén a esas mesmas leyes que acompañan os orzamentos estatais que impiden incrementar a masa salarial e impiden contratar durante o exercicio de 2014 novo persoal a cargo deste centro. Entonces, eso fai imposible integrar ao persoal da aula de produtos lácteos no CETAL e, polo tanto, se non hai unha integración do persoal, fan imposible a fusión. Entón, coa actual coyuntura, coa actual escenario normativo que temos, de momento a fusión non é posible. E o que si estamos traballando é en incrementar a colaboración entre os 2 centros, están compartindo espazos e poden compartir tamén proxectos e liñas de traballo. En ese sentido, vamos a traballar e vamos a potenciar o traballo coordinado e traballos en común, pero a fusión non é posible por este tipo de cuestións normativas que nos afectan na actualidade.
E xa para rematar, que retos a curto ou medio prazo ten que afrontar a Universidade de Santiago de Compostela e, por ende, o campus de Lugo? Home, a curto prazo, como xa dixen, o tema económico é fundamental. Ainda que non debería de ser así, a curto prazo o que máis nos preocupa é pagar a nómina todos os meses. Debería ser algo de que se debería de dar por descontado, pero por desgracia non é así e o tema que máis nos preocupa nestes momentos. Agardamos que isto se solucione coa aprobación do plan de equilibrio e a partir de aí a posta en marcha das medidas a intentar ter unha etapa ou un horizonte tranquilo donde as preocupacións señan outras e as que debe ter unha universidade, de preocuparse por mellorar a súa calidade académica, a súa calidade investigadora e neses ámbitos tamén temos importantes retos. Temos todo o tema ahora da oferta de titulacións, temos a aplicación dun decreto autonómico ahora en breve para que as titulacións que non teñan o mínimo de alumnos de analizar os seus planes de viabilidade, temos retos como aumentar a internacionalización, captar máis estudantes que veñen de fora, no cal xa somos unha universidade que destacamos, pero queremos seguir mellorando neste ámbito. No caso concreto do campus de Lugo, como xa comentei ao principio, temos o reto de recuperar matrícula, de incrementar o número de estudantes que se matriculan ao campus de Lugo, poñendo en valor un excelente campus que temos e unhas grandes fortalezas que ten a cidade de Lugo para un estudante universitario que quera cursar os seus estudos universitarios. E, por sintetizar, os principais retos creo que xa pusen uns cantos, ainda hai máis. Pois aí quedan eses retos que o gallá se fagan realidade. Moitas grazas, vicerreitor, por estar connosco esta noite. Grazas a vos. E, como non, moitas grazas a todos vostedes que quedan convidados á vindeira entrevista na que contaremos con Miriam Garavito, presidenta de UNICEF en Galicia. Boas noites.